se pode deixar de mirar esta maneira que ten de xogar este baio e ninguén quere perder esa esencia, esa forma de ser en moitos anos. Ser no baio é moito máis que un sentimento. Ser no baio é ser valente, non ter medo. Ser no baio é ir sufrir todos o campo. Ser